Nervios e moita emoción, así vivían os noieses a semifinal de dobre Skul Lixeiro, na que participaba o seu veciño Caetano Horta. Aínda que comezaron a regata con moita forza, chegando a poñerse en segunda posición, o equipo español acabou cuarto, sen lograr clasificarse para a final. Intentaron hasta o final, fallaron un poquinho nos últimos metros, pero seguimos igual de orgullosos do noso veciño. Bueno, se esperamos que na final ve que disputen o viernes o den todo e consigan quedar o máis arriba posible. Ainda así, os noieses que seguiron a prova dende unha pantalla xigante no Coliseo Noela acabaron con moi boas sensacións polo gran papel de Caetano Horta nestes Xogos Olímpicos. Entre eles, os seus avós que se amosaron moi orgullosos do seu neto e do gran cariño e admiración que esperta no povo. Hai que conformarse, non todos van ganar, nin todos van perder, non. Eu estou contento por onde quedaron. Moi orgullosos por un rapaz que é xoven ainda, ten tempo para moito. Non se vai ganar a primeira. Non pudo ser, pero bueno, estamos moi orgullosas deles. A próxima vez será, pero moi bien, o pueblo moi orgulloso, vale. Tras o peche da participación de Caetano Horta nestas Olimpiadas, o próximo venres, cando disputará a final B, aínda quedan opcións para que Noia acade unha medalla. Outro veciño, Tarico Novales, disputará a prova do maratón o próximo 10 de agosto. Temos outro noiés que ten depositadas moitas esperanzas en facer un moi bo papel en esta Olimpiada, que é Tarico Novales. Vai a participar en maratón o sábado día 10. Que poñemos o Coliseo Noela tamén a disposición do todo o Club Atletismo Noia e de todos os noieses tamén para ver a competición de Tarico, que será o día 10 ás 8 da mañán. Toca facer un pouco de madrugón, pero bueno, que o Coliseo Noela por parte do Concello tamén está a disposición para poder disfrutar da carreira de Tarico.